puntiños que hoxe non veñen, pero hai moitas máis cousas. A concentración real que é solo aquí en Ourense ou tamén noutros supermercados? Pois non temos constancia, é dicir, na provincia de Ourense está pasando. Non sei se a nivel Pontevedra, e dicir, noutras comunidades autónomas tamén, que temos outras tendas por aí fora, pois non sei se é un tema, pero aquí, especificamente, sí. A todos os traballadores da cadena aquí en Ourense, o sea, que non lle outorgan os días asuntos propios nestas datas, entendo, ou en todo o ano? Pois en todo ano, porque isto non é da hora, pero xa eu levo casi 13 anos nesta empresa e nunca, eu non coñezo a ninguén que collera os días das súas propias, sempre se han denegado. Mira, é que efectivamente son varios incumplimentos, é dicir, foi que ademais foi un dos firmantes do convenio, personalmente os seus responsables de recursos humanos, fan incumplimentos de forma reiterada, pero que o tema do día de asuntos propios é especialmente grave porque a redacción do convenio en este momento é moi clara e é que o traballador, a traballadora non ten que justificar nada, simplemente comunicar que os vai coller con 15 días de antelación, é o único que ten que facer. E o único condicionante que lle poñen é que non pode ser nin en Navidades, nin pegado a vacacións ou a unha ponte. Bueno, pois con todo iso, Freud non o está respetando. E o peor de todo é que o responsable de recursos humanos da empresa puso en contacto con nós despois de facer a primeira movilización e a súa receta é que a xente que os leva o xungado, que le saben que se perden que van a pagar. Que realmente é triste que unha empresa do calibre desta que estamos a falar, que é Supermercados Freud, que era judicializar a relación laboral hasta ese punto. Dicir, mira, non negamos un dereito, sabemos que non podemos facelo e o que podemos facer vos é levarnos ao xuzgado. Pois bueno, que nos iremos ao xuzgado, pero antes iremos aquí a fazer unha campaña.